A raíz da saída dos nacionalistas e socialistas da xestión das piscinas, os dous partidos din que xa son solo dous grupos os que están na oposición, xa que o grupo de Manuel Varela e o Partido Popular están gobernando xuntos sacando as cousas entre eles. Aos socialistas non lle sorprende esta actitude. Non sei a quen lle sorprende eso, pero verdadeiramente pois parece que xenéticamente son compatibles, non? Eh, Empezaron nos dicindo, ben, de principio da legislatura, sobre todo por parte do Partido Popular, que nunca se ía a unir a Manolo, e aínda que esa unión non é unha unión... Eh, Sobre os papéis, pois si sí, é unha unión que parece que está ratificada en cada un dos puntos que votan a favor. Ademais, o señor Reynoso pois, fixe unha exposición no pleno criticando pois, a tardanza o tema en como se tratará as piscinas, pero a hora de votar, sempre vota cos independentes. Bueno, pois eles saberán o que están a facer. Pola súa banda, os nacionalistas din que o PP apoiou o actual alcalde en todos os temas importantes realmente eu non creo que o Partido Popular se opuxera a demasiadas cousas a este goberno municipal non? Eh, hai que lembrar, por exemplo, que o soldo do, o soldo do alcalde foi dado polo Partido Popular con unha extensión non? Eh, cando se fixo a mesa para o tema do cambio do, eh, no, na recollida de lixo tuveron apoio do Partido Popular agora no tema das piscinas teñen apoio do Partido Popular cando foi o tema dos, dos, desto que eu comentei antes dos, de todas as contratacións que houve na no verao en, en, en limpeza tiveron apoio do Partido Popular. Claramente para nós desde aí tempo non hai distinción entre o que é, digamos, un goberno de que se presenta baixo, bueno, siglas de independentes e o e o e o, actual grupo municipal do, do Partido Popular, non? Bueno, algo que tirán que non que explicar non que ser en política pois pues, eh, hai que admitir este tipo de este tipo de cousas, pero bueno tamén é bon que se diga, non?